Consumo, en realidad, de consumo responsable o consciente, porque hay que emplear a palabra consciente, que emplear a palabra responsable. Bueno, depende un pouco do gusto do que se entenda para as palabras, pero supoño que se entende consciente e responsable máis ou menos similar, non? Digamos que temos unha filosofía moi similar, moi parecida, que a forma legal pode ser de cooperativa, pode ser de asociación ou pode ser de un grupo non legalizado como tal, non? Entonces, bueno, eso simplemente é a forma legal, moitas veces depende do tamaño ou outras veces pois a forma de organización, pero bueno, é independente. Nos en Coruña pois levamos 2 anos funcionando, mais prácticamente 2 anos antes de empezar a funcionar, pois creando un pouco era ese grupo, no ano e medio, ou así. Porque, bueno, como surge un grupo de consumo, unha cooperativa de consumo responsable? Pois surge de un grupo de persoas que a nivel individual empezamos a ter inquietudes, a nivel de que estamos vendo, pois, e nos está chegando información con todos os datos, pois que se iso é o principio, non? De que a pegada ecolóxica que temos nos é enorme, que digamos que o sistema de consumo convencional o único que fai é contaminar, crear excedentes, nos crea para a nosa saúde, pois, o sea, é super nefasto. Se empezades a mirar un pouco os efectos que ten sobre a saúde que nos chega a través da alimentación, pois é moi chamativo. En este sentido, se podes entrar na web de Televisión Española, hai un documental del Escarabajo Verde recentemente que se emitiu estas 2 semanas, que fala moi ben de iso. Se tedes a oportunidade de visualizarlo, pois eu recomendaría. Entonces, unha vez que chegamos á conclusión que estamos abaixo de todo, é dicir, que estamos decaídos dicindo que somos chunguísimos, non? Porque consumimos o peor, contaminamos un montón, unha vez xa estás debaixo de todo, xa dices, bueno, pero algo se poderá facer, non? O sea, somos persoas, temos capacidade de acción, temos capacidade de... Entonces, pois, cando te das conta de que algo terás que facer, pois empezas a actuar a nivel individual, non? E empezas a ver como o resto das persoas non teñen a túa mesma inquietude, ou eso que te parece, non? E dices, estou aquí solo neste mundo, todo o mundo consume mogollón, todo o mundo vai coa lata de Coca-Cola por aí e ten calquera lado, e eu pois procuro consumir en botella de cristal e tal, soy un friki total, non? Bueno, e aparte que te empezas a topar un montón de dificultades, non? Porque vas aí, pois sí, ao supermercado e atopas que de repente en un galiz concreto teñen un tomate fritido que se ve que ven de unha cooperativa del Bierzo que consume tomate frito e tal, e dices, bueno, despois de buscar moito en varios supermercados, xa teño aquí un tomate fritido que podo consumir, non? Que guai. Ben, eu sei, un produto nada máis, claro. Despois de o millor días de investigación e de todo iso, e chegas e empezas a consumir eso. Guai, bueno. Chegas a mirar a semana seguinte, xa non está. Hostia. E agora que fago? Claro, outras 2 semanas investigando a ver que outra cousa podo consumir ou que outro supermercado podo chegar. Claro, todo ese traballo a nivel individual é enorme, inasumible, e ademais que ti non tes o control o teñen eles, porque en calquera momento te din, non, isto non se pode producir, isto non nos interesa vendelo, non nos interesa mercar esa cooperativa, e ti non tes ninguna capacidade de actuación de ningún tipo, non? É igual que, pois, a nivel de normativas globais, non? Se un produto é transgénico, pode ser transgénico ata unha porcentaxe determinada sen decirlo na etiqueta. É dicir, que eu non podo decidir se quero consumir un produto non transgénico que non teña nada de transgénico por varias razóns, non só por saúde, sino por la razón de contaminación ambiental que produce en outros países, etc. Pero eu non podo decidir, non? Pois, ata fai pouco, pois, en Estados Unidos, digamos que denunciou unha normativa mundial de saúde con respecto a que Europa se estaba negando a introducir carne americana porque tiña un nivel de hormonas superior a que Europa consideraba como saudable, non? Pero Estados Unidos ese nivel é moito máis alto, non? O nivel de hormonas que pode ter a carne, non? Entonces decía, claro, denunciou a Organización Mundial do Comercio e lle deu a razón, porque a Organización Mundial do Comercio dixo que eso vai en contra da competencia, se supón que a competencia é o noso par e nada pode
pode ir contra a competencia, a saúde é moito menos importante que a competencia. Entón, pois, que xa se podía introducir carne de vacún de Estados Unidos sen declarar o nivel de hormonas que tiña, ¿no? E sin ese límite de todo eso, ¿no? Entón, bueno, pouco a pouco vas empezando a falar con xente e te vas topando xente que tenga as mesmas inquietudes, ¿no? E, bueno, se te encenda lo que tiña en plan de e por que estamos aquí rompendo nosos cornos un a un e por que non nos juntamos para un pouco compartir ideas e para, digamos, que ter a posibilidade real de poder consumir. Entón, pois a raíz de iso, pois se xunta un pequeno grupo de persoas que vai entrando en contacto con outras, que o mellor non teñen o tempo ou a motivación nese momento de formar parte dese grupo de investigación que se crea ao comezo, pero te din, oye, cando vedes un pouco máis avanzados avisádeme, non? Entón, se vai creando aí un grupo que vai crecendo, que vai investigando pois, as posibilidades que hai de crear un grupo en unha zona concreta, que forma debería ter en cada sitio, pois é diferente, non? Porque hai posibilidades máis grande, máis pequeno, hai posibilidade de hacer gratuito ou non, como chegar a todo eso. E despois, ao final de todo ese proceso, pois nace o que é un grupo de consumo, que ao final de todo é cando se decide a forma legal que se dá, que en certo modo é o de menos. Entón, digamos que os criterios que se siguen unha vez xa está creado ese grupo para seleccionar o que son os alimentos son moi importantes, porque, bueno, como se decía un pouco por aí, hai unha serie de implicacións que conforme vas investigando sobre estes temas son incluso moito máis das que ti pensabas en un principio, e vas chegando a unha serie de cousas en que a ti te parecía imposible, o